un pouco contrarrestar ese discurso no que hoxe decía Feijóo, que nin a peor das autonomías tiña un cuatripartito. Non sabemos moi ben que quería decir co da peor, porque claro, a valoración da peor das autonomías, pois seguramente para mí será algunha das que goberna en solitario e con maioría absoluta o Partido Popular, pero lo decía así de simple, nin na peor das autonomías goberna un cuatripartito, non? Entón, bueno, está claro que a fragmentación é un elemento do que vai ser fundamental durante esta campaña. Eu creo que a oposición, aínda que se presente en organizacións diferentes, ten que ter a capacidade de non facerse trampas entre os distintos grupos que se presenten e darlle a xente a idea, e que non sexa unha ilusión, sino que teña base real, de que hai esa capacidade de colaborar desde distintos modelos e desde distintas posicións organizativas e incluso ideolóxicas, e como decía eu ao principio, que se transmita a necesidade de buscar un novo punto de polarización, que é, digamos, recuperar unhas políticas que estén feitas para a xente, non?